Se queres non manchar a tapadeira do cubo de lixo, fai isto. Isto é moi común ao noso día a día. Ora paso vos a miña compañera Alejandra que vos vai explicar o proceso. Acontece está feita con lindeza, pezas de Lego. A programación está feita con Make-Code, xa que usamos a placa Microbit. Isto vai así, cando te acercas ábrase a tapa e cando te afastas terra. Un voluntario... Pero explico como vas a facer. Que vas a facer? Meter a placa Microbit e encendo. Que non se pode tribes. Claro. A ver, outro voluntario. Que si ti? Ven. No, por aí non entra. Tens que acercar pero Claro. Que suban así. Amao. Mira, súbete ti así. Aí vai. Tens que acercar a man aquí. non te asustes, Bos días a todos. Eu chamo Unai. Eu chamo Iago, eu chamo Meio. Vimos presentarnos, vimos do Colexio Técnico de Lingua Manuel Bermúdez Couso da Pobra de Tribes e vimos presentarnos o noso proxecto que se chama Comproba túa reciclaxe. Este proxecto consiste en meter os obxetos no contenedor correspondente. Se o faz ben, vai aparecer unha imaxe e un son no ordenador. E se o faz mal, vai aparecer outra imaxe no outro son no ordenador. O noso proxecto está composto por un mando de apoio feito unha adaptación de papel albal que se pode facer un mando con cartón e papel albal, unha placa Makey e un ordenador. E a programación toda está feita en Scratch. Se alguén ten unha pregunta que levante a mano. A ver. Pero, a ver, ¿y cómo va exactamente los contenedores? Vas ver agora. ¿Y cómo se crea el sistema? Conectado. Flecha arriba, ben. Flecha abaixo, máis. Vale. ¿Y cuál es el sistema? Vale, flecha arriba. Bien, ¿no? Ahora que nos vamos a tirar por mano. Espacio e inicio. É un videoxogo, por decirlo de alguma maneira. Van facerles unha prova e logo probarelo. Necesitamos dos voluntarios. Vamos a ver si funciona. Que no sean decibes. Podéis activar a Rodrigo Mosquera. Funciona. Dos voluntarios. Dos voluntarios, por favor. Que no soy de tribes. Tú, ellos dos. Veña. Cada atrás de todo. Vengo a la irlo. No, que me da atrás de todo. Martín, ¿cuál es el de más? Martín. Senta. ¿Cuál es el de más? A ver. ¿Qué? A ver. Primero vai un a outro. Hay que tirar a basura e tirar a basura. Vale. Me lleve México, por favor. Para, que hay muy mal, tío. A ver, para. Vale. A ver. ¿Qué vai primero? Porque se pone aí onde que antes dele que vai a tirar a basura. A ver, probade cunha cousa. A tirar unha cousa, que se tamén vas a man. A cal vai? A tua reciclaxe da pena. Tens que ler a pantalla. A ver, prova outro, a ver. Tens que probar outro. Esto aquí está, vai. Temos orgánico, plástico. A tua reciclaxe da pena. É cristal. Cristal vai aquí. Outro, tens que comer agora. Muy bien. Muy ben, tío. Tens que ler a
proxecto fixémolo nos nosos recreos e nas nosas horas de polos creativos. Como podedes ver, principalmente está feito de arcilla e carbón, aínda que usamos outros materiais. Tamén programamos un semáforo coa axuda da nosa profesora e o kit Neza. Somos Rocío, Jais, Ainhoa e Laura. Aquí, na maqueta, hai unha persoa cos ollos tachados, é dicir, unha persoa cega. Nos fixemos unha persoa cega representando ao noso semáforo inteligente, porque ten sonidos con características para as persoas cegas. Tamén na maqueta hai un coche que funciona con enerxía solar. Moitas grazas por escoitarnos. Vai. Sí, está poniendo tricos. Espera. Que hora cambia o ver? Noa, Ainhoa, Basalo, Eva e eu, Ichi. O noso proxecto titúlase O planeta que queremos. Trata do planeta Terra que ten tres seres que ao pulsar un botón iluminase e as tres seres son de reducir, reciclar e reutilizar. Ao pulsar o pulsador actívase un circuito eléctrico que fixemos nós. Está composto por 3 LEDs, un pulsador e a súa pila. O obxectivo é que todo o mundo respete as tres R's. Contén 4 contenedores para que a xente non tire o lixo ao chan, 2 eólicos para facer enerxía renovable e un semáforo para a educación vial. Esperamos que vos guste. Agora imos elixir un voluntario público para que prove o noso proxecto. Esa canción que non sairá antes. Mira, esta canción non sairá. Di, Claudio. Atender. Agora tes que buscar ese botón. Que pasa? Ao darlle o pulsador, que pasa? No. Que se prenden as luces. Sí, porque hai un circuito. Chao. Aí va. Que fue eu! Ai, que cuidado! Casi me cayó Iker. Non lle axudes, Silvia, non, que se va a hacer. Vale, é difícil ou non acertar? Eu sei! Pero vamos a venganza, agora ao revés. Que me quedei. No! Collemos a pistola e collemos o vaso. Espera, venga, vengo esto atrás. Ahí estamos. Veña, apuntamos mellor. Difícil, ¿verdad? Vale, e se probamos meténdolle fume como di... A ver se funciona. Dale. Pois este proxecto fixémolo os nenos do CEIP Plurilingüe Manuel Bermúdez Couso e para isto necesitamos dúas placas Make que se transmiten por 20 iconos. Os nenos de quinto gravaron os sons na radio e sexto programámolo en Scratch. Desde infantil a cuarto pintaron e ordenaron. Isto funciona da seguinte maneira. Tocas terra e Rosalía dirá algo da súa vida e obra. Probádelo. Terra sería isto metalizado, vale? Que conecta, que fai un sistema eléctrico. Eu son Rosalía de Castro. Queres probar comigo? Ao conducir a electricidade, nosotros estamos formados por auga e a auga tamén conduce moi ben a electricidade. Entón, se eu toco o panel, se toco a terra, e toco a Nicolás pode tocar o que queira que funcione.
Debería. Eu son Pero proba outro. Rosalía. Outra película. No, proba, a ver. Rosalía de Castro. Sí. Es que está no corazón. Outro. Porque está no corazón. Porque está no corazón. Proba do corazón, a ver se funciona. Fixolle mal o viaxe ao panel. Aí. Escribín sobre a paisaxe e montes galegos. A ver o corazón, proba o corazón. Destaquei na prosa, pero sobre todo na poesía, con obras como Cantares galegos e Follas novas. A ver, dixe a ver, que proba? Son considerada a mellor poetisa galega de todos os tempos. Quer probar alguén? Pois veña, proba. Tens que tocar terra, que sería con pé de albal, así, e co outro dediño tocar onde ti queiras. A 19 anos marchei para Madrid, onde coñecín a Manuel Gandía. Queres probar outro? Alberto, aquí tu bebé. No bebé, a ver se chega. No bebé, sí, no bebé. Non chegas. Espera. Tócalle ti, Pablo. Nací el 23 de febrero de 1817 en Santiago de Compostela. Queres probar alguén máis? Ti, queres probar? A ver, toca aquí. Ou mira, como conducides electricidade pode tocarte Pablo e tocarche a ti, e funciona igual, mira. Ten que ser nun metalito. Eu, a 19 anos, marchei para Madrid, onde coñecín a Manuel Murguía. Alá. Eu toco yo. Alguén máis quere probar? Yo. Algún outro? Yo Veña. tamén toco. Albertín. Tamén sei tocar. Claro. Entonces, E alguén máis quere probar? Yo. Ven ti, loguiño. E dalle a man, espera, dalle a man ao neno. Dalle a súa man e que toque ele, logo repete. Ahora está tocando Pablo. no botón fino. Ese non furula, outro. Hai aquí un campo, aquí unha man. O non va? Neste. No? En este tería baixo. No, Ahora non funciona. Non estáis facendo ben mal. Proba co outro. Toca esa pantalla. Dale agora. Algo fallou. Que fallaría?